todo deste salón cheo de ilusión, de enerxía, de ganas, e as cousas cando chegan a unha cifra como 30 aniversario non é por casualidade. Por casualidade podes facer o primeiro ano, o segundo, pero é moito do traballo de moitísimas personas e que ahora tamén o Concello e os directores culturais traballan un testigo e son capaces de un Concello como este de ter a 12 representacións de 12 centros incluso de outras provincias, dos educativos de voluntarios e todo isto unido por un fio conductor que é a nosa lingua propia, que temos que amar, respetar e non hai outra maneira que falamos. Se queremos traballar polo galego, queremos que temos que facer é falar. E ao mesmo tempo, pois, esa chama dos lugares que rapazillos que están aquí, que mañá son o futuro do noso povo e da nosa sociedade, pois, a ilusión, o traballo en equipo, o teatro, pois, é un sermen que permanecerá moito máis alá das novas tecnoloxías e dos youtubers e tal, porque transmite valores e vivencias que eu creo que non é capaz de a tecnoloxía actual de transmitir. Pois nada, un meu agradecemento a todos os que traballastes nesto, aos directores e aos equipos directivos dos centros que tanto traballo facedes e estou moi añadido, e de lugar, e sobre todo, pois, a alcaldesa, a Sandra, que tanto traballa para este povo e para este centro educativo que é a escola non deixa de ser a alma do povo. Moitas gracias, que teñamos un moi día e unhas moi boas jornadas. No nos puedo olvidar, ai, sí, sí, ai, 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 amoriños, colina, leiriña do mar. Ai, si queres que o carro cante, vai mollar.